Era un país hai moito tempo no que as palabras eran valiosas como o pan ou a auga, como en todos os países do mundo. Un día chegou un estranxeiro e parou a falar cunha muller nun camiño. Aquel home levaba un coitelo ao cinto e un dente de ouro. Estiveron falando e falando, e nun momento dado o estranxeiro fixo así coa man e rouboulle unha palabra á muller. Saltou ao cabalo e marchou a galope. O ladrón de palabras seguiu galopando até que chegou a unha aldea. Alí entrou nunha pousada e puxose a falar cun médico que viña de curar un enfermo. O ladrón sacou unha moeda de ouro e dixo: Cámbioche esta moeda de ouro polas 3 últimas palabras que acabas de dicir. As palabras non son miñas, que son de moita outra xente. Mais o ladrón de palabras agardouno no bosque e púxolle na gorxa o coitelo e rouboulle aquelas 3 palabras sen perder o seu sorriso dourado. Ao día seguinte, o ladrón chegou a unha cidade e entrou nun pazo. Nunha man levaba unha bolsa con ouro e noutra unha bolsa con palabras. Díxolle ao señor, mostrándolle o ouro: Mércoches todas as palabras que pronunciaches hoxe. Non, as palabras non se venden. Mais o estranxeiro ameazouno co coitelo e rouboullas unha a unha. Mais adiante, o ladrón de palabras asaltou un home que viaxaba a cabalo. Era un poeta especialista en cancións de amor. O ladrón sacou a daga e díxolle: As palabras ou a vida. As palabras non son miñas, son do meu povo, eu nunca as vendería. Mais o ladrón de palabras foi contra el e arrincoulle as palabras do corazón. Axiña correu a voz por todo o país de que lle estaban roubando as palabras. E moita xente botou man das armas para defendelas. Cóntase que de entre toda a xente da vila, os que mellor protexeron as palabras foron os labregos coas gadames e as fouciñas, e os mariñeiros cos coitelos e os arpóns. E que as mulleres máis valentes as escondían nas faldriqueiras ou nas camisas de liño. E os mestres nas escolas, e os abogados que sabían de lei. Mais o ladrón de palabras continuou roubándoles as palabras, mesmo as nenas que aprendían a ler e os nenos que ían mercar zapatos. E pouco a pouco, aquel país seguiu perdendo moitas das súas palabras e foise facendo día a día cada vez máis pobre, porque era o país ao que lle roubaban as palabras. Dice que a xente, para protexer as palabras e gardalas en segredo, mesmo as deixou de escribir. É que, por medo ao ladrón de palabras, moitas persoas, desconfiadas, durante séculos só pronunciaban as súas palabras coa familia ou entre xente amiga. Así pasaron os anos e contase que naquel país aínda hai xente que segue tendo medo ao ladrón de palabras. E hai quen di que ás veces o ladrón segue aparecendo nunha parada de bus, ou nunha florería, ou nunha escola, cunha bolsa, e un coitelo, e un sorriso cun dente de ouro.